Realizaremos agora o tuneo do que falei ao comezo. O primeiro de nada será desactivar as actualizacións automáticas. Sabedes que hai varios xeitos en Windows de facer as cousas. Un deles sería pois a través do menú típico de Windows, de actualizacións automáticas, Windows Update, etc. Pero imos utilizar as directivas de grupo ou Group Policy, vale? Para elo utilizaremos o seguinte comando, que é o gpedit, gpedit.msc, vale? Executamos este comando e aparecen as directivas de grupo, vale? Cando traballemos con dominios, traballaremos con directivas con GPOs, que son directivas de grupo, pero xa a nivel de dominio. Bueno, veremos un pouco como configurar diferentes configuracións, valga a redundancia do usuario, permisos, accesos a obxectos, etc. Pero, bueno, a día de hoxe simplemente será un achegamento, non me vou parar demasiado. O que si poderedes ver é que as opcións son enormes, vale? Así que unha vez dentro, sabemos que temos que ir á configuración do equipo, dentro do configuración de equipo a plantillas administrativas, dentro de pastillas administrativas a componentes de Windows, dentro de componentes de Windows hai aquí unha opción que é Windows Update, e dentro de Windows Update administrar a experiencia do usuario final. Na configuración, configurar actualizacións automáticas, abrimos e dicimos que queremos que este deshabilitada. Buscamos o botón de aplicar e aceptar e listo. Imos agora con Cortana. Para elo outra vez aquí nos componentes, nas directivas de grupo, igual en configuración de equipo, plantillas administrativas, componentes de Windows, pero desta volta na opción buscar, en permitir el uso de Cortana, damoslle a deshabilitar outra vez o mismo. Buscamos, como non están as Guest Additions, aplicamos. Agora imos co tema dos efectos visuais, vale? Reducíndolle o consumo de recursos que fai, tendo en conta os efectos visuais, pois podemos mellorar moito a experiencia. Sobre todo se estamos traballando con equipos, bueno, que non teñen moita RAM, aínda que con Windows 11 xa sabedes que o de consumo de RAM, o sea que precisa unha cantidad de RAM específica, bastante elevada. Todo o que facemos desta volta é buscar a opción ver configuración avanzada del sistema e aquí en rendemento pinchamos en configuración. Aquí o único que temos que facer é axustar para obter o mellor rendemento. Fixadevos que desactiva todas as opcións de suavizado, efectos de ventanas, animacións, atenuacións, etc. De feito xa se pode ver a hora de darlle a aplicar que, bueno, que as ventanas mudaron. En principio xa estaría, só faltaría o tema das Guest Additions, que podémoslo saltar porque, bueno, penso que xa fixemos en varios vídeos e é un tema que queda xa bastante claro.